Pois de novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e benvida a Beatriz Rei, portavoz do BNG no Concello de Padrón. Benvida, señora Rei, como estamos? Grazas, pois encantada de estar aquí. Bueno, o mismo nos. De tela connosco para facer balance, lóxicamente, deste Concello e da legislatura que levamos 2 aniños. Recordar para a audiencia que o Concello de Padrón, o Partido Socialista ten 6, o Partido Popular ten 6 e o BNG ten 1. Vostede era a segunda vez que se presentaba o ano 23, non? Sí. Pasado 23, despois de, digamos que de relevar a Xoán Santaló, que si Xoán Santaló ten vindo bastante por aquí, se acorda, non? Sí. Bueno, como está un pouquiño ou como vostede que ten a chave neste caso, vale? 6 PSOE, 6 PP e o BNG 1. Vostede que ten a chave, como está ou como valora, digamos que a situación política no Concello? Logo imos á xestión, pero a situación política. A situación política non é tan boa como debería ser, desgraciadamente. Cando foron as eleccións en maio e a cidadanía nos dou a representación a cada un dos partidos, non? Que nos dou, 661, o tomamos con, bueno, con esperanza e con ansia, non? De un cambio necesario para Padrón. Levábamos moitos anos de gobernos do Partido Popular, que non dábamos salido a todo lladero e era, bueno, foi como un respiro, non? De decir, bueno, por fin vamos a ter unha oportunidade, por fin vamos a poder facer cousas. O BNG tiña claro que en vista dos resultados a alcaldía era indiscutible, non había outra opción. O Partido Socialista escolleu gobernar en solitario, cousa que dende o Bloque respetamos, pensando que iba a haber esa promesa de diálogo e tal, que desgraciadamente, e pasado 2 anos de mandato, pois nos encontramos que non só non é certo, sino que ademais o pequeno convenio de gobernabilidade que asinamos tanto o PSOE como o Bloque ao principio do mandato, o Bloque cumpleu no 100% e o PSOE non cumpleu ningunha das condicións. E eran ben poucas. E eran para facer en 6 meses, que logo prorrogamos a 1 ano, en vista de, bueno, de que efectivamente igual o Concello non estaba como vos esperabas, para darlle un pouco máis de cancha, pero xa pasaron 2 anos e siguen sin cumplir. E non hai atisbo, por moito que nos brindamos, a diálogo, a negociación. É dicir, eles pensan que o Bloque está condenado a votar que sí, porque senón é que o Bloque ten pinza co PP para votar que no. Porque ademais deso fala o alcalde, non? Públicamente. Públicamente, sí. Co cal, o único que deixa de entrever baixo o noso punto de vista e as poucas armas que ten para negociar e para sacar adiante un goberno que debería ser moi cómodo para él, moi cómodo, sin demasiadas prebendas, porque o Bloque tampouco lle está exixindo nin pedindo cousas moi grandes, ni algo a longo plazo, son cousas pequenas, son obras ou desperfectos que se levaban arrastrando, que tamén o Partido Socialista pedía arranxo cando estaba na oposición, e son pequenas obras que se poderían facer en 6 meses, como moito 1 ano, e que xa digo que a día de hoxe todavía non cumpliron ninguna. A que cree que se debe eso? A unha estrategia? A unha cuestión de personalismo? A que? Bueno, eu creo que desgraciadamente teño que decir que o alcalde ten un ego demasiado grande e lle impide baixar a realidade e ver que a quen está perxudicando non é o Bloque. A quen está perxudicando é a cidadanía de Padrón, que ten dereito, despois de tantos anos e tantas décadas de goberno continuista do Partido Popular, sin ningún tipo de inversión, perdendo poboación, perdendo concelleiros, porque perdemos, ao perder poboación, perdes tamén representación, perdes subvencións, perdes moitas cousas, non? Que dependen do número de habitantes que ten cada localidade. É a esa poboación a que está perxudicando.
Bueno, e agora vamos á xestión. Que balance me fai destes 2 anos de xestión? Bueno, pois novamente teño que dicir que desgraciadamente podería decir o mismo que decía dos anteriores gobernos de Antonio Fernández Angueira co Partido Popular, de que son oscurantismo, non tes información, fan cousas e gobernan intenteras a golpe, pois en este caso, en este mandato de redes sociais, pero el non dá información, non fala de proxectos, el todo é improvisado, todo é a medida que van facendo chamadas ou hai determinadas publicacións, pois vai sacando cousas. A última, pois a subida das tasas aos feirantes do mercado de Padrón, cando o problema de que cando remata o mercado quede sin limpar ou este sin recoller é porque o goberno do Concello de Padrón non está asumindo o seu labor, non dos feirantes. Sen embargo, el, como se lle fixo esa crítica a través das redes sociais, improvisa unha subida de tasas, ca excusa de que esa subida, todo o que se recaude o vai a invertir en pagar máis persoal para a recollida de lixo. Sen embargo, en esa modificación de ordenanza que el presenta non hai ningunha sola mención, ningunha sola palabra a nin o sistema de recollida, nin posibles sancións a que non o faga, nin tipo de resposta ante un problema específico de tirada de lixo, non? Hai que recordar que en Padrón o mercado dominical está entre o Espolón e o Souto, pasa o río Sar, xa está contaminado de por sí, xa ten moito lixo que non se recolle, que non se limpa, que non se fai unha limpeza da beira do río nin do propio caudal, e domingo tras domingo as bolsas siguen chegando ao río, non só porque a xente, os feirantes ou a xente incívica, non? Ao fin e ao cabo, os deixa tirados, senón tamén a hora de recoller. Todo o mundo que pasea polo Paseo do Espolón é consciente, porque todos vimos en algún momento, que van cas sopladoras, co calexo vai outra vez para o río, todo ese plástico que se acumula na beira do río non se recolle, non se limpa, e ese problema de recollida de lixo que se agrava o domingo no mercado, pero que é algo generalizado en total do Concello, non? Entón, aí a quen lle vai a botar a culpa? Os feirantes non están en Prada, os feirantes non están en Carcacía, nin están na zona do Canal, nin están, e sen embargo, da igual que sexa domingo ou calquer outro día da semana, ti vas a dar un paseo e en calquer esquina ves pois un vertedor incontrolado, ben de plásticos, ben de electrodomésticos ou ben de escombros, de obras ilegais, que tamén, si queres, falamos Sí, claro, falamos que están incontrolados, e iso é responsabilidade directa do Concello, do goberno do Concello de Padrón, que o que ten que ter unha xestión de limpeza, de recollida, de vixiancia e de penalización para todo aquel que non o cumple, non? E isto non se fai, desgraciadamente. E as taxas, bueno, o mercadillo dos domingos, o mercado dos domingos en Padrón, non só é histórico, sino que ademais ten unha importancia socioeconómica importantísima, non? Sí. E solo con impuestos non se cura isto, non? Non. Ademais, o mercado de Padrón ven arrastrando un problema que, efectivamente, todos os problemas que ten o Concello a día de hoxe non é un problema que se xerou fai 2 anos, cando entrou este novo goberno. Isto é así, non? Ven de anos de abandono dun goberno do Partido Popular con cero inversións e con cero xestión, non? Pero, si é certo, que xa pasados 2 anos, non pode valer a excusa de é que isto estaba así, é que isto estaba cando, é que isto foi, senón que ten que haber unha política directa que este aplicada xa e que se empecen a ver os resultados, non? É certo tamén que non todo se soluciona en 2 días, todo necesita un proceso, pero todo ese proceso ten que estar xa. E non está, non? E ten que haber un plan, non? Claro, entón, o mercado do Concello ven arrastrando un problema que é moito máis gordo, ademais, que é o da propia organización do mercado, non? Dicir, hai postos que non pagan,
hai postos que non están rexistrados, a concesión non se concede a través dunha licencia, senón a través de unha concesión de espazo público, que eso leva que eu hoxe coloco aquí, mañán me podo poñer ali, entran determinadas mafias, que tamén hai que decirlo, que tamén hai que poñerlles un pouco de freo, claro, que non controlen o que é o mercado, é dicir, o mercado de Padrón é un mercado moi complexo, pero que merece realmente que se aplique unha solución e que ademais que se lle poña a cabeza, non? Calquera solución necesita planificación. Que é imaxen de Padrón, ou un dos actos máis celebrados de Padrón. E falamos do mercado e tamén quero que me fale da plaza de Abastos, vale? Efectivamente. Porque tamén vai ligado, non? Claro, está todo, é todo o conxunto, non? Todo o conxunto. A praza tamén... E eso está como hai... Está abandonado. O sea, hai 30 anos, 20 anos. Que está totalmente abandonado, o único que se fixo foi... Avellentado, por decirlo. Sí, ademais descoidado. A única inversión que se fixo foi, creo lembrar, no 2008, así que foi a época do bipartito, onde estuvo o PSOE ca Cípaga gobernando, e se puso a cristalera, pero que non hubo unha inversión de rehabilitación nin de reforma do mercado, non? Da plaza. E dentro da praza pasa un pouco tamén como no mercado. Levan anos sin sacar a licitar, hai postos que levan moitos anos baleiros, que dá verdadeira vergoña que estén en esas condicións, porque están prácticamente tapiados, e tapiados polos que teñen o posto ao lado, que non queren que ter esa imaxen, tal, non? Se lle está pagando unha empresa que supostamente se fai cargo da limpeza da Praza de Abastos, pero novamente, calquera persoa que se acerca á Praza de Abastos se dá conta e é consciente de que a limpeza, cada un dos postos do seu posto o fan, pero que a limpeza da Praza de Abastos pois deixa bastante que desexar, non? Están os postos sen licitar, como digo, están baleiros, non hai un proxecto nin unha organización para sacar a licitar esos postos. Hai postos que están, digamos que legalmente, que están a nome de quen o está atendendo, pero hai outros postos que non, que están en medio dun limbo, porque son herdados, están a nome dun pai ou dunha nai que xa non está ao frente, é dicir, son demasiadas cousas que hai que poñerse a arranxar antes de facer ningunha outra cousa, non? E resulta que o goberno que temos en este momento na actualidade, o único que se lle ocorre decir é que despois de tantas décadas sin inversión na Plaza de Abastos, vai a facer unha inversión de 800.000 euros, solo en unha nave, porque é onde quere colocar a oficina de turismo, non? Entón, primeiro, todo isto, sin consensuar, sin falar cos que teñen postos na praza, que son descoñecedores de boca do Concello de cal é o proxecto. Actualmente teño que decir que teñen o proxecto porque yo facilitou o Bloque Nacionalista Galego, porque o Bloque quere ter unha reunión con eles sabendo que eles son coñecedores e do que teñen enfrente para poder falar das posibles solucións. Porque esa reforma e meter dentro do que é a Praza de Abastos a oficina de turismo, por moito que alguén diga que é unha idea revolucionaria, isto é maravilloso, isto é... Bueno, isto é unha gafada, directamente. Primeiro, contradice a ordenanza da propia Praza de Abastos, non? Que hai un artigo onde di concretamente que se prohíbe toda calquera actividade que comprometa os alimentos, non? A cadea de alimentos. Claro, se ti non é o feito solo dunha oficina de turismo, é que queren poñer taquillas para os peregrinos, non? Entonces eu, por moito que apoyemos aos peregrinos e todo, claro, temos que ser conscientes, non? De que todos os albergues, ademais, cada 2x3 hai que fumigalos, porque hai chinches, porque hai tal... porque é algo que ven co peregrino e non o fai de maneira consciente nin a propósito, pero é unha realidade que está aí. Todo eso queres meter dentro da nave da plaza. Por non falar de que
O único no que queres invertir é na nave onde vas a facer a oficina de turismo. E o resto da praza... Como algo separado, e o resto non. Claro, o proxecto, según eles, o que venden, é que isto é a primeira fase e logo se continuará. Pero todos sabemos como é isto. Porque o proxecto solo fala da primeira nave. Bueno, o resto do comercio, local, e non só no casco urbano, sino en todo o municipio. En todo o municipio. Que axudas, que políticas dinamizadoras se están aplicando? Pois ninguna. É moi triste porque, a ver, o Bloque Nacionalista Galego leva moitos anos, non é de agora, xa leva cerca de 7 ou 8 anos, que, por exemplo, nas campañas de Nadal, temos unha campaña propia onde vamos comercio por comercio, entregando, bueno, pues, información de cal é a postura do BNG con respecto ao comercio local, de proximidade, e, ademais, agasallamos, bueno, é un detalle, no? Que son uns autocolantes en galego, con debuxos e tal, bueno, baseados un pouco no Nadal. Non levan o logotipo de ningún partido político para que podan utilizalos de maneira libre, no? Ca súa clientela. O facemos non contando de que o comercio, gracias ao BNG, ten un colante para poñer no paquete, senón como unha mostra de axuda, non? Dentro das nosas capacidades económicas. Eso non só o repartimos no concello, no comercio, no pouco que queda no casco, senón en todo o comercio que hai en todo o concello de Padrón, non? E desgraciadamente o que nos transmiten, porque aproveitamos tamén para falar un pouco e tal, o que nos transmiten, sobre todo o que está fora do casco, é que non existen para o concello máis que para pagar impostos. Este Nadal o concello agasallou a uns comercios con uns detalles para colgar nas árbores, non? Que poñían Concello de Padrón. Non promocionaban o concello, o sea, o comercio promocionaban o concello. E que por encima non se proporcionou a todo o comercio. E só se proporcionou a algúns e os que estaban dentro do casco. Entón, o resto do comercio se sente discriminado. Se sente moi discriminado. Señora Rei, levamos 15 minutos e nos queda menos tempo. E entre outras cousas, para que poidamos xestionar un poquinho todos os temas que me gustaría tratar, vale? Sí. Entre eles, lóxicamente, os orzamentos para este ano, donde, bueno, pues según varias publicacións, o alcalde dice que a culpa de que non estén aprobados é que vostedes e o PP están facendo pinza contra él, non? Bueno, esa debe ser a súa excusa favorita. Bueno, ele é o que proporciona esa pinza, non? Dende o principio de mandato, o BNG foi moi claro co PSOE. E lle deixou claro, e o deixamos claro en cada un dos plenos, e é que o Bloque está en disposición total e absoluta de negociar, total e absoluta. A día de hoxe seguimos abertos á negociación, a pesar da súa atitude. O que temos claro é que o Bloque non vai a votar que sí, sin coñecer o documento. El di, a través das redes sociais, a través de determinados medios, que por certo paga con cartos públicos para su autobombo, tamén quero que quede claro, que el proporcionou ao Bloque a documentación no mes de novembro ou outubro, xa non me lembro. É o que proporciona en ese correo do ano pasado, sí, novembro do 24. Ben, é o que proporciona é un documento de Excel donde cadran gastos e ingresos e donde unha folla de Word donde di que intentarán introducir no orzamento determinadas proxectos ou obras, non? Pero en ningún caso concretan nada. En aquel momento, se é certo que eu recibín ese primeiro correo, o borrei, ou se extraviou, ou, bueno, vamos a deixar que a culpa foi miña. É certo que, lle digo que a mí non me chegou, eu se non o teño, me volvo a enviar. Cando nos reunimos en asamblea e vemos a documentación, eu lle remito a él, e lle digo claramente, isto non é un orzamento para negociar. Entonces, presenta un orzamento e nos sentamos e negociamos.
Ben, el volve a mandarme outro correo ca documentación, pero volve a mandarme ca mesma documentación. E eu sigo insistindo. E yo digo en pleno, para que quede constancia, en acta, de que eu sí, é certo, eu teño unha documentación que ti me mandas, pero que ti me mandas non é o que me estás dicindo. Entón, mándame os orzamentos, nos entregamos e negociamos. A día de hoxe siguen sin telo. É certo que onte tivemos a comisión informativa, presentou uns orzamentos que non se aprobaron na comisión informativa que os vai a levar a pleno do xoves. Previsiblemente... Que información facilitou a resposta? Ninguna. E máis, os orzamentos que el presenta para a pleno na documentación, a lei tamén é específica aquí, non? É dicir, no capítulo de inversións, as partidas teñen que vir especificadas. Logo é certo que ti como goberno podes leválas a cabo ou non, e aí entra a petición da modificación extrajudicial de crédito para sacar cartos dunha partida a outra. Pero de inicio, ti tens que ter as partidas perfectamente especificadas. Ben, nas partidas de inversión, que é o que hai que discutir, porque o gasto de persoal non hai discusión. Na partida de inversión, o único que ven especificado son as obras do POS que xa están aprobadas. O resto é outra partida de outra inversión, sin especificar. Estamos falando dunha partida de 700.000 euros, que é o que hai que discutir. 600 e pico, casi 700, son do POS, que xa están aprobados, e outros 700 que terían que ser o proxecto que eles teñen para este ano. E está sin especificar. Evidentemente, eso non pode levar un voto afirmativo. Eu non podo darlle un cheque en blanco a este señor para que vaya improvisando e gaste 700.000 euros de inversión real no Concello. E iso é o que el pretende. Facemos un repasiño máis. Que outras melloras necesita o Concello e dende o punto de vista da xestión municipal e podemos meter as parroquias ou algo así? Nos quedan uns 5 minutiños como moito. Pois mira, vou a ser moi breve porque creo que hai unha que é principal e é a década que levamos de sangría de perda de poboación. É dicir, o primeiro obxectivo que ten que ter o goberno do Concello de Padrón é, primeiro, fixar poboación que non se siga perdendo e aumentala. Para isto é primordial dar servizos ás parroquias. Padrón ten 2 estacións de tren e unha estación de autobuses que non están conectadas entre sí. Non están conectadas entre sí. Non hai circuito. Non. As parroquias, se ti queres o centro de saúde e para calquera xestión administrativa, ti tens que vir o casco. Pero a xente que vive nas parroquias ten que utilizar o coche, o vehículo privado, porque non hai transporte público co un horario realmente viable, porque efectivamente hai autobuses, sí señor, en Carcacía unha persoa quere ir ao centro de saúde e ten un autobús a 7 de mañán que vais a Padrón e o que sube ás 12. E fora dese horario non tes nada. Xa non falo de Queiruga, non falo de Prada, non falo... Primeiro é servizos. Tes que dar servizos á parroquia. Que política se está levando a cabo? Ninguna. É que é moi triste, porque me encantaría poder decir que hai algo que se está facendo, pero desgraciadamente non. É dicir, o rural sigue sin saneamento, sin novo, sin mellorar o que hai, sigue sin transporte, sigue sin servizos. As propias empresas de fibra óptica estiveron reforzando o ano pasado determinadas liñas. Quedaron 3 casas en Carcacía sin fibra óptica. 3. E aí están. E aí están. Os veciños foron a requerirlle ao Concello. Nós lle requerimos ao Goberno. Son 3 casas. Son veciños igual que os outros. Son 3 casas e aumentar un poste. Inda que teña que o Concello asumir ese poste. Pero son veciños que teñen dereito á rede wifi, que pagan impostos. Igual que os do lado. Efectivamente. Pois a día de hoxe esas casas siguen sin ter a fibra óptica. Se fan obras no centro do casco. Se fan. Unha e outra vez todos os gobernos levantan as pedras do casco e os volven a agardar e cando chega o seguinte goberno ou continúa o que estaba, volve outra vez a levantalo. O BNG leva insistindo todos os anos e cada vez que ten ocasión que cando se levanten as pedras das rúas de Padrón se faga unha vía de servicio.
para volver a colocar, non fai falta volver a levantar o chan. Se está tirando cartos unha e outra vez arrasando as mesmas rúas para que queden igual de mal. Así, eu non vexo moita salida a estes 2 aniños que quedan por diante, non? Pois o que lle queda, Claro. e lle fago un chamamento desde Claro, aquí, claro. que se descabalgue, de onde está, porque non vai a ningún lado así. Que se sente, que negocie. O Bloque non lle vai a pedir un imposible. O Bloque é consciente dos resultados das eleccións. Non lle vamos a pedir un proxecto que quere o Bloque. O Bloque estaría encantado de pedirlle un centro de día, non. Unha residencia pública. Pero somos conscientes da realidade. Bueno, un minutiño. A Nacional 550 sigue... Igual. No 2008, Francisco Jorquera, deputado nas Cortes de Madrid polo Bloque Nacionalista Galego, levou o proxecto de humanización da Nacional 550. Dende a Ponte, ao límite con Pontevedra, hasta arriba, hasta a Picaraña, non? O Bloque conseguiu que ese proxecto se aprobara. Está aprobado dende o 2008. Casi 20 anos despois? O problema é que os distintos gobernos, tanto do PP como do PSOE, en Madrid, non dan unha partida orzamentaria para facer efectiva a humanización da Nacional 550. Ese é o problema. Cada vez que o Estado presenta orzamentos, independentemente de quen este gobernando, o Bloque, se ten representación, presenta enmendas solicitando esa partida orzamentaria para a humanización da Nacional 550, igual que o arranxo do Peirao da Ponte, e cada vez que presenta as enmendas, PP e PSOE votan en contra. Tristemente é así. Levamos 25 minutos. Temos que rematar, señora Rei, Beatriz Rei, portavoz do BNG no Concello de Padrón. Tengo un minutiño para decir o que vostede queira como última reflexión no día de hoxe. Que lle gustaría decir aos veciños de Padrón ou como resumen desta... Pois o que me gustaría insistir é o que acabo de decir, non? Pedirlle ao alcalde de Padrón que deixe esa actitude que ten egocéntrica, que pense nos veciños de Padrón e que se senta a negociar. O Bloque lle vai a poñer moi sinxelo e lle vai a poñer moi fácil, pero se ten que sentar a negociar. O que non pode facer tampouco é facer desplantes. O que non pode é utilizar medios públicos, pagados con cartos públicos, para facer autobombo e mentir, porque decir verdades a medias é mentir. E el mente. E pedirlle aos veciños, efectivamente, estes 2 anos que quedan de mandato, o Bloque seguirá presentando propostas, seguirá presentando alternativa e esperando que, bueno, pues que a cidadanía confíe na capacidade de goberno que pode ter o Bloque. Só hai que mirar o resto de concellos donde sí está gobernando o Bloque, que realmente están facendo cousas boas, positivas, están saindo adiante. O Bloque ten proxecto para Padrón, o Bloque ten un proxecto de país, pero a maiores temos un proxecto específico para Padrón, que está dividido en varias fases. Temos unha moi longo plazo, pero logo temos unha a corto prazo que efectivamente é e se centra basicamente no mercado, no comercio e na poboación, aumentar a poboación e os servizos de Padrón. Beatriz Rei, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Bueno, igualmente. Hasta unha vindeira ocasión, moitísimas gracias e moi boa noite, vale? Igualmente. Isto foi todo o que nos deu decir esta edición con Beatriz Rei, portavoz do BNG do Concello de Padrón, con José Luís Aragunde, sumiller, organizador do 6º Campeonato de España de Catacegas o pasado fin de semana aquí en Cambados, e con Inés Monteagudo, portavoz do Partido Popular no Concello de Muros. A semana que ven, máis e mellor, moitísimas gracias por estar aí. Moi boa noite, saúdos, gracias a Dios.